na paisaxe galega quedan marcadas as pegadas dos nosos antepasados, da nosa historia. As mámoas, petroglifos e castros son as testemunhas máis numerosas e visibles na nosa xeografía, pero o noroeste foi habitado moitos miles de anos antes de que os primeiros castros foran levantados. Non só eran distintas culturas, senón que tamén especies, homínidos diferentes a nós. A súa pegada é máis feble, en pedra, oculta, soterrada polo paso dos anos, por metros de terra e pedras. É mediante as excavacións e prospeccións arqueolóxicas como os investigadores poden seguir o ronsel dos primeiros poboadores. Os restos orgánicos, como os osos de animais ou ferramentas feitas en astas, non poden conservarse debido á acidez dos nosos solos. Na mirande parte dos casos, só podemos acceder ao seu pasado mediante o estudo das súas ferramentas feitas en pedra, pero tamén quedan testemunhas indirectas no sedimento. Grazas á axuda doutras disciplinas, como a xeoloxía e a paleontoloxía, podemos datar e coñecer moitos aspectos do entorno e fauna dese momento. Son as pequenas franxas de caliza. Nas covas da parte oriental de Galicia, conservamos os restos dos animais que habitaron o noso país hai máis de 100.000 anos, especies que xa non existen ou que habitan en lugares moi lonxanos. Poboaron Galicia nun tempo de paisaxe mudante, onde os bosques estendíanse por todo o territorio durante os períodos de climas temperados e cálidos. Pero durante as glaciacións, os xeos cubrían as montañas, as pradeiras e brezais gañaban terreo aos bosques, e as hienas e cervos deixaban paso a mamuts e rinocerontes lanudos. Pero, cando foi este territorio poboado por primeira vez? Que homínido foi? Por onde chegaron? As evidencias máis antigas atopámolas nas terrazas fluviais do Miño. Nas súas terrazas altas, formadas hai case 800.000 anos, atopamos cantos tallados en cuarcita, coñecidos como choppers, e outras ferramentas que son moi semellantes ás atopadas noutros xacementos como a Tapuerca. Pero as evidencias son escasas e problemáticas. Non será ata hai uns 500 ou 400.000 anos cando Homo heidelbergensis aséntase por todo o noroeste desde as terrazas da desembocadura do Miño ás depresións de Ourense e Monforte de Lemos desde as Rías Baixas ata a costa cantábrica. De estatura un pouco máis baixa que a nosa, pero cunha corpulencia e fortaleza moito maior, fabricaban as súas ferramentas en pedra. Bifaces, tallados polas dúas caras. Fendedores, con dous gumes cortantes no extremo da peza. Ou triedros, con grandes puntas, servían para descarnar os animais, traballar a madeira ou escavar en busca de tubérculos. Vivían preto de ríos ou fontes de auga, onde, aparte dos recursos vexetais próximos, os animais acudían frecuentemente a beber, sendo lugares propicios para a caza. Pero tamén ofrecían a materia prima, os cantos rodados, para fabricar as súas ferramentas. Se ben non coñecemos con exactitude a procedencia destas comunidades de cazadores recolectores, moi probablemente adentráronse ou ben desde a actual costa portuguesa ou ben desde a meseta, a través do val do río Sil. Os vales dos principais ríos actuaron como vías naturais de comunicación, acadando as depresións do interior de Galicia e, máis tarde, a costa norte, desde onde se estenderán hai uns 350.000 anos por toda a costa cantábrica. O Homo heidelbergensis evoluciona en toda Europa, dando lugar ao home de Neandertal, que habitou nas nosas terras hai uns 150.000 anos. Tiñan unha gran capacidade craneal e un corpo robusto e adaptado ao frío. Estas comunidades vivían nos mesmos entornos húmidos, pero evidencianse algúns cambios nas súas estrategias de subsistencia. En primeiro lugar, fabricaban ferramentas con técnicas máis complexas que lles permitían obter lascas cuns gumes moito máis cortantes e con formas moi estandarizadas, para o que requiren materiais de mellor calidade. Xa non fabricaban grandes instrumentos, senón que os facían pequenos, sobre lascas como as raspadeiras, denticulados, muescas para traballar a pel, a madeira e tamén cazar e descarnar animais. Grazas aos achádegos do xacemento de Cova Irós en Triacastela, podemos saber que tipo de animais consumían, como rebecos, cervos e rinocerontes. Pero hai uns 40.000 anos,
o tempo muda de lobo. Comeza a última glaciación, o Gurm, coa extensión dos xeos polas montañas orientais. As poboacións de neandertais desplázanse cara o interior e costa galegas, e un novo actor, o home moderno, o Homo sapiens, nos, fai a súa aparición. Un cerebro máis desenvolvido, nova tecnoloxía e, o máis importante, maior capacidade simbólica que lle permitía coñecer e articular o seu entorno de maneira máis eficiente. En Cova da Baliña e Cova Irós atopamos as primeiras evidencias no noroeste da nosa especie. Os adornos de Valdavara e Férvedes II ofrécenos as únicas fiestras ao simbolismo e pensamento destas comunidades. Mais semella que durante as épocas máis frías da glaciación, hai 20.000 anos, o noroeste podería estar despoboado. A extensión dos xeos e das estepas no interior de Galicia só farían posible un hábitat agradable nas zonas refuxio das costas galegas, onde o clima sería máis benigno. Cando os xeos comezan a retirarse e o clima a quentarse lentamente, volvemos a topar evidencias de poboamento. As condicións climáticas aínda son rigurosas e estas comunidades viven o abeiro de pequenas covas, como no caso de Cova de Valdavara, ou abrigos rochosos, como o que atopamos no Xistral, desde onde tiñan un control absoluto sobre o terreo e o tránsito das greas de animais que cazaban. Agora, as súas ferramentas son pequenas, follas en cristal de rocha, sílex ou mesmo en asta de cervo, feitas para ser usadas como puntas de proxectís. A caza de pequenos animais e a recolección de froitos permítelles sobrevivir. Pero de novo o tempo muda e comeza a quentarse o clima. Os bosques volven a gañar terreo e ao fundirse os xeos, o nivel do mar sube. Durante os 6.000 anos seguintes, as derradeiras comunidades de cazadores-recolectores adaptanse a estes cambios e incluso, na costa, co aumento do nivel e temperatura do mar, explotarán novos recursos como os mariscos ou peixes. A bonanza climática traerá outras consecuencias. A aparición das primeiras comunidades de agricultores no sexto milenio antes de Cristo, cunha economía baseada na produción de alimentos. Este feito provoca grandes cambios nas sociedades que, a partir de agora, han de vivir vinculados á terra, ás colleitas e aos solos de gran productividade. As mámoas e petroglifos son as testemunhas que nos quedan da apropiación da terra polo home.